O en baloncesto rematou o soño pro Blues Monbús, perdeu o segundo partido ante o Real Madrid e quedou eliminado do playoff. Este mediodía o Obradoiro puxo punto final a unha temporada máxica e histórica e a mellor afición da Liga, a do Sar, soubo recoñecerlle o mérito ao equipo. Moitísimas grazas. É un honor ser membro do Club Amigos do Baloncesto Obradoiro. Increíble. Os rapaces son os que o din millor que a min. Nunca vimos nada como esto. Nunca vimos nada como esto. Me siento como nos ganamos porque la gente de aquí es lo mejor en el mundo. Esa afición tivo recoñecemento nos prolegómenos do partido. Tonecho Lorenzo, o gran símbolo do espírito obradoiro, foi o encargado de recibir o trofeo en nome do club. Logo, viñeron 38 minutos e 6 segundos de competición, nos que o Real Madrid foi xusto vencedor. Deu igual. A falta de 1 minuto e 54 segundos, comezou a festa. A simbiosis espectador-xogador. O agradecemento mutuo. As vaguas escondidas ante o máis que posible adeus de tipos tan entrañables como Vigo e Kenta. Uns marcharán, outros virán, pero que sempre vai quedar é o baloncesto e o miudiño. Unha afección que nunca recrimina, que sempre premia o esforzo dos seus guerreiros, a mellor afección da Liga Endesa. Entre ovacións, así marcharon os xogadores do Blues Monbús que remataron unha temporada que quedará marcada con lume na historia coa estrea nas eliminatorias polo título. Caeron diante do todopoderoso Real Madrid e diante dun Carroll sublime, con 25 puntos e 5 triplas. Comezou mandando Meisri na zoa, pero o Real Madrid soubo atallar o perigo obradoirista no perímetro. No segundo cuarto comezou o recital de Carroll con 12 puntos case consecutivos. Ben respostado daquela por Alberto Corbacho. As súas triplas imposibles deixaron o descanso un apretado 33-34. No terceiro cuarto chegou o despegue do Real Madrid cunhas porcentaxes no tiro de tres incuestionables. 3 de Sergio Llull e unha de Rudy fixeron que a diferenza marchase por riba dos 10 puntos por primeira vez en todo o partido. O Bluesens reaccionou. Achegouse no principio do último cuarto, pero outra vez Carroll apareceu para sentenciar con 10 puntos no último período. O Real Madrid impuxo na eliminatoria a calidade da súa rotación. Daba igual o resultado, a temporada xa garantía festón no Sar.